O campo da feira da pobra de San Xillao en Láncara xa está preparado para vestirse de festa. Nesta Ponte de Maio, a localidade rural sácase o saio para celebrar a feira da tenreira galega que, como a ben sendo habitual, estrean os máis maiores. Temos a festa dos maiores o día 29, tanto os maiores de Láncara invitados, creo que neste momento os podo dicir que temos aproximadamente xa sobre 400 e algo persoas apuntadas á comida. O domingo haberá campeonato benéfico de tute a favor do cancro e o lunes un día grande da festa terá lugar no campo a tradicional feira exposición con máis de 110 reses e a degustación. Serviránse máis de 1.500 kilos da tenreira galega ao caldeiro ou a grela. Temos unha degustación de carne que é un menú de carne que é de 13 euros. A parte a xente que vai a comer a carne terá direito a un sorteo dunha novilla que pon o do bar, da o bar que fai a degustación da carne. Haberá tamén venda de queixos e produtos típicos da zona e unha novidade, degustacións gratuitas de sidra. El Ancar é un dos concellos de Galicia que máis mazá produce. Non producimos sidra, falta nosa industria, pero producimos moitísima mazá. Somos un dos concellos de Galicia que máis mazá producimos. É importante porque... Estuve no falando con moita xente, hai xente que eh, ten os ingresos incluso 12.000, 13.000, 14.000 euros que me quedei sorprendido, que ni eu sabía, non, de, de mazás, que parece unha tontería é moi importante no medio rural. A presentación da feira tivo lugar na Diputación, única administración que colabora co Concello nesta cita. Conseguimos dos objetivos, promocionar o que é un produto nacido na nosa terra e ao mesmo tempo a degustación pasando por Láncara. Agárdase que nesta 19ª edición pasen pola localidade máis de 2.000 persoas.